A Deputación destina preto de 40.000 euros a Fonsagrada para completar o museo dedicado a Forges, que o Concello está a executar na antiga Casa Consistorial. O presidente José Tomé e o alcalde Carlos López asinaron un acordo polo que a institución provincial colabora co financiamento da museografía, o equipamento e as obras complementarias do edificio para que este sexa funcional. Tomé Roca valorou este proxecto xa que contribuirá a dinamizar a montaña desde o punto de vista económico, social e cultural en torno a Antonio Fraguas Forges, un dos humoristas gráficos máis importantes das últimas décadas en España e moi vinculado á comarca pola súa ascendencia fosagradina. Estas imaxes corresponden a marzo de 2023, cando se presentou o proxecto do Centro Cultural que a Deputación contribúe a financiar grazas a este acordo co Concello. En concreto, a institución provincial destina 18.000 euros a equipamento como a instalación eléctrica e as telecomunicacións, o rótulo da fachada exterior ou o subministro e montaxe das vitrinas, asentos e outros mobles necesarios. Outros 16.000 euros investiránse na realización do proxecto museolóxico e preto de 1.500 en obras complementarias de diferentes elementos da fachada, como a colocación dunha canaleta de paso de cableado e actuacións destinadas a mellorar a impermeabilización.